a madeira da gaita, pero hai outra persona máis cerca que está con gusto aí. A ver, ti. Cerca hai unha persoa que está con unha pipa. Efectivamente. E que está facendo? Estás apoderando unha pipa de agua. Vale, cae un lápiz, onde cae? A ver, toma. Ben, pois, xa temos dous sentidos localizados, vale? O gusto e o tacto. Vamos a ver algún personaxe ou alguna personaxe, a ver se descubrimos que estés utilizando o sentido da vista. Que nese momento está centrada en ver algo. Fixaros ben. Vamos a ver se lo miramos, fixaros por ben. Quero que levanten a man, alguén que antes non a levantou,